Pero como vou ser machista? Se me cría rodeado... É que ves machismo por todas partes, Isto está está feita feita de de histérica. E se te vai a Eu liar sou o cara, feminista, sempre estou estás haciendo con na casa. Sacas de apunta todo. Xa non aceptan nin un piropo. Machismo é o do teu. Ahora todo é machismo. Non se pode facer nin machismo. Nin As machismo mulleres a nin facer o feminismo. cambio. Non me gustan os extremos. Esta loita do feminismo non vai Hai que comigo. respetar. Se foras feminista de verdade, Non salgas deixarías esta que por parte. hablación escrita. Non poñas E non esa por parte. tonterías. Pero que levas O posto? feminismo Vas por é unha pecado. moda. Non te acerques a Se me volves contestar así, saes nas noticias. Silencio. Unha de cada dúas mulleres, ao longo da súa vida neste país, sufriu algún tipo de violencia machista. Unha violencia que afecta a máis da metade da poboación mundial Non pode ser ignorada. As violencias machistas son cousa de todas E de todos.